Señoras e señores, con todos vostedes, Arantxa Treus e... Xa está. Boas noites. A verdade é que quedo mellor sola, verdad? Ás veces é moito mellor estar sola. Que maneira de empezar, Logo xa cagamos, pero bueno, non podía ser todo perfecto. Benvidas, benvidos, benvides. Bimbidos, bimbatis. Estou encantada de estar aquí. Eu non son así, Isto é grazas a perruquería e maquillaxe, Sandra, que é como Lourdes, fai milagros, e a Roberto Berino. Bueno, logo llevo unha braga faja tamén. Estou moi contenta, non vos vexo as caras e ás veces tamén é mellor, Aínda que coa máscara, verdad? Cantos disgustos nos aforramos, non? Sí, bueno, eu depilei o bigote para estar ben. Todos ben. Hola, Sergio. Que tal? Tú sin mascarilla tamén bien, Bueno, benvidos, benvidos. De verdad, para min é unha honra ser a que presida hoxe. Bueno, antes vou explicar o deste tipo, por chamarlle de alguna maneira, porque que non ten nome. É o guionista. Din que é o guionista da gala. Non teño moi claro por qué, pero sí, ele é o guionista. Bueno, este home ten a mesma calidade que un preservativo feito de ganchillo, pero é pesado como unha vaca en brazos, pero parece ser que o tipo cumpre. Non sei que é o que cumpre. Pero aquí en Verín din que sí, que cumpre cos prazos, entón, que, bueno, dúchase tamén. Isto é de agradecer, Eu teño visto cousas, a que sí? Lara, sí. Sí. Dúchase. Por lo menos non cheira mal. Logo, o demais, todo malo, todo. Pero, bueno, en fin, é o que ten. O caso é que, cando a organización díxolle, por teléfono, falaron con el, que o leitmotiv desta edición, bueno, pois xa saben, non? A rosa púrpura do Cairo, a película de Allen. Pois, aquí, o Paspán, porque non se pode ser máis Paspán, entendeu que era comedia romántica. Non, pois non. El, ciencia ficción. Sí, porque o mi empanado pensou que esta edición viraba ao redor de A cousa púrpura da chaira. De verdad, unha película de aliens. Así que non quero velo diante. Non, que necesidade, non quero, díxenlle, fora. Non quero verte cerca, non quero que esteas aí. Pensei en vestirlo de azafata. Dixen, vais a joder. Voulle por unha saia ben apretada, que estea todo o rato a punto da embolia cerebral, como estamos nós, as mulleres, casi todo o rato, uns tacóns. Pero logo pensei e dixen, non, porque encima aínda lle vai a gustar. Porque como é pámpano, aínda lle vai a gustar. Isto é así, a cousa de cosificar. Aínda lle iba a gustar, seguro. En fin, agora sí, grazas. Doulles a benvida á sexta edición do FIC Verín Vía 14, que tamén digo eu que se o nome fose un poquinho máis curto, tampouco pasaba nada, que barbaridade. Ben, un evento que debe ser obxecto de recoñecemento e aplauso, porque coa que está caíndo, seguir celebrando e loitando pola cultura é moito, e en medio dunha pandemia. De verdad que sí. Bravo. Polo visto, din que o ano que ven a Xunta vai investir máis en cultura. Así que, por favor, que inviertan. Ben, aplauso de verdad para todo o equipo organizativo que o fixo posible un ano máis. Agora sí, este aplauso, por favor, que se note que son uns traballadores e traballadoras espectaculares. Para vos. Dende hai unha semana poidemos gozar das mellores curtametraxes nacionais e internacionais. Moito nivel aquí en Verín. E, se non querías sair da casa, pois podías velos online.
online e en liña. É que eu falo inglés moi ben, por si non... Sí. Houbo interesantísimas actividades paralelas, paralelos, para todo tipo de público, para votantes de Vox. Este chiste de política había que meter algo así, sinto, de verdad, pero é que quémame a boca, non podo... En fin, ben, por que non deixamos o humor aos profesionais, que o que ten que facer? Damos a benvida a don Gerardo Seoane, alcalde do Concello de Verín. Aplauso para el. Boas tardes a todos. Empezou ben, verdad? A presentadora espectacular, o grupo espectacular por 5, por 6, 7. Vai todo ben. Bueno, primeiras cousas, muchísimas gracias a todos. Aos asistentes, aos que traballaron aquí durísimo nestas circunstancias, a todos os que participaron con algún corto, noraboa aos futuros premiados, que xa se sabe quen son, pero non o vou dicir agora mismo, pero, como despois non volvo a salir, xa lle dou agora mismo. A nosa intención, con este festival de cortos, con un nombre este largo, Vía 14, sempre foi chamar un pouquiño a atención dunha maneira diferente a que facían todos os nosos veciños. Contamos cunha plantilla, cando me refiero a plantilla, refiérome a un personal da casa son veciños, que ten unha gran tradición de cinematográfica, por decirlo de alguma maneira, en plan aficionado. Hai actores, hai directores, pero sobre todo hai moita xente do audiovisual. Audiovisual que naceu dunha época, ou é consecuencia dunha época onde hubo aquí hasta 5 cines. Hoxe, quédanos o cine municipal, que por as razóns que sea, pois non está funcionando neste momento debido á pandemia. Hai outra cousa tamén moi importante que é a palabra de moda, que é a resiliencia. Este festival, tanto ano pasado como este ano, mantúvose. Esa é a resiliencia, manteñerse, aguantar para salir para diante. A aposta do Concello é importante porque mantén a actividade a trancas e a barrancas, pero mantena. A partir de agora, este festival que se fixo agora en setiembre, pois a cuestión seguinte xa é a Semana de Novela Histórica, que é tamén outro evento importante cultural na nosa vila. E a seguinte, o día 12, que estamos preparando, é unha festa da cerveza tipo Oktoberfest. Pois xa ven a feira do outono e as distintas actividades. É dicir, vamos a intentar arrancar como se esta maldita pandemia xa houvese pasado. Xa para terminar, volvo a repetir, quero lle dar as gracias aos que organizaron isto. Podedes contar connosco. Tamén lle temos que dar a Xunta de Galicia, a Diputación e diversos organismos que contribuyen día tras día con este festival, que intentaremos que vaya a maiores. A razón máis importante porque que nós o sentimos noso é que esta é a sexta edición e este é o noso sexto ano na alcaldía e no goberno, con nosos amigos e compañeiros do BNG. Moitas gracias a todos, moitas gracias aos participantes e que vaya todo ben. Gracias.
Bravas, bravísimas. Pois xa está, hasta aquí. Ben, non? Foi curta, como algunha que coñezo eu. Non? Non, va, é broma. Imaginades, unha gala de premios sen premios. Como un xardín sen flores. Como un futbolista lendo un libro. Non. Estás imaginando e flipas. Normal. Ben, por onde iba? Vayamos co primeiro premio, sí? O da categoría nova. Sí, unha cousa que me gusta moito a mí deste galardón é que o patrocina unha empresa local. Que é importante, chicos, chicas, é o comercio local, eh? Mirade que guapa. Comercio local. Pois sí. Este é de a Fundación Dental Nova. Ademais, polo visto, do trofeo, pois fanche un empaste, un blanqueamiento, anal non, de dentes. É que agora está moi de moda, sabédelo, non? Bueno, non explico porque aínda teño así pesadelos cada vez que o penso. Non. Bueno, en fin, a implicación da xente de Verín neste festival é espectacular. Respírase cinema, é super bonito polas rúas de Verín. Bueno, a non ser que vayas á beira de Gonzalo, que entonces o que respiras é Johnny Walker, pero sen ser, verdad, o jefe, que gratuito, Gonzalo, verdad? Que necesidad? Pois, chico, deja de beber e ya está. Es que de verdad, Masiel. O que sí, unha cousa que escoitei estes días na radio a Carlos Montero. Onde estás, Carlos? Bueno, dá igual, escoiteite. Onde está? Non o vexo. Arriba. Hola, Carliños. Escoiteite estes días dicir que, bueno, pois que o festival pois naceu para poñer a vila no mapa, verdad? Puxe dicir unha cousa, igual estás un pouco obsoleto. Non, cuidado. Quero dicir, eu non sei ti, pero eu teño mapas. Na casa teño a guía Camsa do 93, por exemplo, aparece. Está Vilaza, Queizás, Verín. De verdad, Non se minto. Non teño motivo. Pois sí, pero dende hai anos. Pero bueno, en fin. Igual o Google Maps tente manía. A mí ás veces faime judiadas, Igual ti aquí apareceche un solar, pero pareceme raro, porque, claro, neste país se hai un solar recalifícase, pero seguro, non? E farían, pois, pisos. Pero, bueno, dalle unha voltiña así, Carlos, sí? E tío do alcoholismo tamén, pero, bueno, con calma, non hai... Bueno, mentres estades aí pensando, vamoslle a dar a benvida
a representante, a María Jesús Villar, representante de Dental Nova, Dental Nova. Fundación. María José, por favor, aplauso para ella. Bueno, boas noites a todos. Hoxe, todos sabedes que é o 11 de setembro. Entonces, eu quería ter un recordo a todas esas víctimas de Nueva York a mans dos fundamentalistas. 20 anos despois de que ocurrira esta traxedia, encontrámonos con que o 50% do talento afgano está anulado. Ese 50% son as mulleres afganas. Tamén quería recordar a Federico García Lorca, que fai 84 anos que o asesinaron. Este asesinato foi por unhas causas gravísimas que dicen que era rojo e maricón. Bueno, entonces, despois de todo isto que acabo de decir, eu creo que ten que haber máis cine, máis cultura, máis cine, máis empatía e máis tolerancia. Viva a cultura! Bueno, vamos ao premio. O premio do xurado á mellor curtametraxe da categoría nova é para Forastera. A directora é Lucía Aleñar. Lucía non puido asistir, pero enviounos unha mensaxe. Muy buenas. Bueno, primero perdonad mi cara de dormida, que está amaneciendo aquí donde estoy, en el Parque Nacional en Utah. Pero bueno, me he despertado con una gran noticia y quería agradecer al jurado de Berín por este premio y a los espectadores y a todo el mundo que ha organizado el festival este año. Y terminar por agradecer al equipo de Forastera y al reparto y toda la gente que se entregó el pasado otoño de 2019, antes de que todo se fuera al traste, para hacer este pequeño cortometraje y que nos sigue trayendo alegrías. Así que bueno, muchísimas gracias y hasta luego. Mira, Carlos, é que non minto. Rotonda, bar mi riconcito. Tiras para arriba e xa estás en Berín. Logo cho paso porque non entendo nada. En fin. Eu viñe desde Vigo, por eso falo raro, estabas pensando, non estabades pensando, que lle pasa na boca? É que son de Vigo. Bueno, moitas luces hai, pero as ten todas el, o noso amado líder. Alcalde, riste. Canta maldad, Dios mío. La mía, La suya no, alcalde, la suya no. Eu cheguei desde Vigo. E non fun fixándome nas estrelas para chegar aquí, co GPS, Claro, Estrelas Galicia, o único. Johnny Walker, Estrela Galicia, Maciel, isto é así. Falando de estrelas, que alegría ver como o festival acolle o nacemento, verdade? Futuros grandes nomes do audiovisual. Son actriz, vale, que os saibades tamén, para futuras longas. Encima de aquí, estrelas futuras de aquí, como o debut do berinés Héctor Domínguez Viguera, que ha codirigido o documental Terra de Leite e Mel,
coproducido polos mesmos aquí, polo festival. Un aplauso para el e para seu equipo. O mesmo nuns anos, este auditorio podese converter no famoso Teatro Lido da Mostra de Venecia. A auga xa temos, verdad? Cuánta maldad. Eu non escribín isto, de verdad. Don alcalde, xa está farto de mí, verdad? Pois aún queda noite. Sí? Mellor curtametraxe de duración, premio Numax, a exhibición de mellor curtametraxe de duración inferior aos 10 minutos. Parece que non, pero en menos de 10 minutos poden pasar moitas cousas. Damos a benvida a Santos Álvarez Dieguez, representante de AEBER. Boas noites. Para min é un placer poder dar este premio en este ano por primeira vez no festival, ben acompañado de dúas curtos premiadas. A primeira deles é Heró, da directora Alexandra Ramírez, e a segunda, El motorista no cabe la felicidad por el traje, do director Gabriel Herrera. Este último mandou un pequeno vídeo de agradecimento. Moitísimas gracias. Este é um dos motivos para eu não estar aí convosco. Diz olá, filhos. Olá! Obrigada. Obrigada ao júri, obrigada ao festival, obrigada às pessoas que viram o filme. Fico muito contente que o filme tenha falado convosco e espero num próximo ano poder estar presencialmente com vocês e com este menino. Obrigada por tudo e um beijinho. Hola, mi nombre es Gabriel Herrera, soy el director del cortometraje Al motociclista no le cabe la felicidad en el traje. Estoy y estamos, junto con el resto del equipo, muy contentos por este reconocimiento. Muchísimas gracias, Festival Internacional de Cine de Berín. Muchas gracias a todos. Es una pena que no podamos estar ahí con ustedes, pero desde acá, desde México, les mandamos un abrazo caluroso y un profundo agradecimiento. Gracias. Continuamos. Que faz? Non. Quere presentar un premio? Que facemos, sí? Vale. Sergio, el único sensato. Nada, dalle. Ángel, por favor. Boas noites. Eu non vou presentar como tal un premio, senón simplemente dar paso o que é un homenaxe a unha persona moi importante desta familia do Festival FIC Berín. Eu pensaba que tamén formaba parte desa mesma familia. De feito, levo 5 anos vindo aquí como guionista. Nembargantes, na miña tarxeta, en vez de pon Ángel, pon Equipa. No, pero si eu entendo, non pasa nada. Estou acostumado a que non me faga ni puto caso. A cuestión é que esta persoa é realmente importante para o festival
e temos un vídeo que o demostra. Hola, buenos días y bienvenidos a esta nueva aventura que iniciamos aquí en Telemiño a esta hora. Que no haréis los estudios de mercado fallan, pues seguramente esa es la clave del éxito. Y además te felicitamos, sin gripe, sin resfriado. La muestra se celebrará del 19 al 26 de julio. Soon I'll find repose, and I dream you always near to me. I'll see you in my dreams. Bienvenido, hacía mucho tiempo ya que no nos veíamos. Es verdad, además la última vez que nos vimos fue cenando. Muchas veces hemos oído decir que uno de los potenciales económicos de esta provincia está basado en el turismo. Los investigadores trabajáis y además os unís para conseguir mejores resultados. ¿Cómo responde la administración después cuando se los presentáis? Y vemos ahí cómo ha evolucionado la sociedad, que los más jóvenes desde luego desconocen. Y siempre centrándonos en Ourense. Tender eyes that shine, they will light my way tonight. I'll see you in my dreams. Así que les esperamos y hasta el próximo jueves. Buenas noches. É unha pena tamén que simplemente es esa a nora, podía estar a sogra tamén, o resto da familia, da igual. A cuestión é que temos a alguén especial. Vamos a facer unha cousa, vou facer unha chamada telefónica. Perdade. Hola? Hola, Ángel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Boa noite, ¿qué tal? Son Ledicia Sola. Sí, hola Ledicia, ¿qué tal? ¿Cómo andamos? ¿Ven? Mira, chamábate Sí. porque, claro, quería falar contigo porque como non vou poder ir, Sí. porque estou traballando, Sí. bueno, que non sei se che contei que estou agora ensaiando unha obra de teatro que estreno o día 24 na Coruña, é unha obra moi bonita sobre a fábrica de tabacos da Coruña, bueno, está inspirada en La Tribuna de Emilia Pardo Bazán. En fin, que estou moi liada de traballo, entón, Espera, vou subir un poquinho claro, aquí ao quería falar contigo porque non Agora se me escoita menos. quería perder Ledicia, espera, este sí, espera día un tan momentinho, Ledicia. especial para miña nai, Ledicia, espera un para momento que Nora, non se quería escoita. estar aí con Vou vos. intentar agora a ver si Pero bueno, a verdade é que teño sí. escoitasme, non? Sí, no, te escoito un pouco baixo. Escoitasme. Espera un momentinho, por favor. Espera, Sí. agora. Sí, xa está, agora sí, xa. Escoitasme ben, verdade? No, Ledicia, espérate un momentinho. Algo toquei. Eso, nada, que che estaba No sé, había pode estar explicando diciendo mala fea. No, estar espera, hoxe Ledicia. aí. Sí, espera un momento, que vou tocar aquí a ver si que nos está que páxinas por no, está moi ben. A ver, espera, así, xa, agora se ten que escutar. Ledicia cantando, que está moi contenta polo tema da que a nai lle fai moita. Sí. La veña, dalle Ledicia. Ángel, de verdade, que estos guionistas aos que lles gusta sair ao escenario non lles podes encargar nada, ningunha chamada poden atender. Que tal, boas noites? Como estades? Porque eu estou moi nerviosa e moi emocionada. Estou moi contenta, obviamente, de estar aquí esta noite, porque, bueno, esta xente tan maravillosa que organiza o Festival de Verín decidiron, que son amigos, ademais, decidiron outorgarlle un premio a unha persoa que é moi especial para eles e tamén cadra que esa persoa é moi especial para min, porque
e Nora Sola, que é miña nai. A ver se son capaz de falar. Porque eu viña hoxe no coche, non? Hacia Verín como parte desta sorpresa e pensaba, bueno, que podo dicir, non? Que podo dicir de miña nai? Que podo contar así un discurso que sexa como un pouco que vos conte todo o que significa para min? E dinme conta que era incapaz de facelo, non? Son incapaz de poñer en palabras un discurso que poida abarcar todo o que esta muller significa para min. Por outro lado, non me costa nada falar dela, porque levo toda a vida facendo, tal é o grado de influencia que tivo sempre sobre min. Da súa trayectoria profesional, xa vistes un pouquiño aquí no vídeo. Nora empezou na radio con 16 anos, nese sentido foi pioneira, a verdade, porque daquelas pois non moitas mulleres se adicaban a este mundo, e moito menos tan noviñas. Xornalista, presentadora, locutora, empresaria, xerente do Festival de Cine durante varios anos. Cando Nora montou a súa empresa, o eslogan era unha organización perfecta. E eu sempre pensei que ese eslogan define moi ben quen é Nora Sola, porque ela sempre buscou a excelencia en todo o que fixo e segue buscándoa. E ese só un dos moitos valores que me transmitiu a min tamén. Eu estou aquí hoxe e fixen todo o que fixen na miña vida grazas a todo o que ela me inspirou. E podería destacar entre as súas cualidades pois ese esforzo, esa capacidade inmensa de traballo como eu non vin nunca en ninguén, esa perseverancia, esa forza, porque ten unha personalidade arrolladora, podo vos asegurar que Nora Sola non pasa desapercibida. Eu recordo de feito xa desde pequena, non, ir vela traballar na pecera da radio. Eu iba cando saía do cole, meus irmáns tamén o recordan, e eu quedaba fascinada, non, con esa capacidade de entrega e de amor e de paixón que sempre poñía en todo o que facía. Dito todo isto, só me queda agradecer ao Festival de Verín que me convidara hoxe a estar aquí neste momento tan especial para facerlle entrega deste premio a muller máis extraordinaria que coñezo, un referente a nivel persoal e profesional, miña nai, Nora Sola. Penso que nunca se está preparada para unha cousa así. Bueno, que sodes maravillosos. Levo un ano aquí no festival, quero decir, levo unha edición que todas son sorpresas, que todo é maravilloso con este equipo tan extraordinario que fai 6 anos me dixo unha vez: pois se queres colaborar con nosotros, aquí estamos. Digo, como non vou a colaborar con vos? Co que me gusta o cine, co que me gusta Verín, co que me gusta facer cousas extraordinarias como pode ser un festival. Claro que sí. E aquí falase a miúdo de familia, pero que de verdad este equipo é unha familia. E penso que non hai nada mellor que isto para demostrarlo. Así que moitísimas grazas a todos por isto que non sei exactamente por que é, porque eu paso yo divinamente, encántame ser membro do xurado todos os anos, estar aquí, porque é un disfrute, é un goce e, ademais, sodes, como xa decía, extraordinarios. Un equipo profesional, pero tamén, quero decirlo, un equipo político que apoia a este equipo profesional e permite, e está sempre aí, para que nos poidamos disfrutar deste festival de curtas. Graciñas a todos, a cada un na súa dimensión e, sobre todo, tamén o público de Verín. Bueno, non sei por que pensei que a miña filla estaba na Coruña. Entón, agora resulta que está aquí. Non sei como fostes capaces de guardar este segredo,
pero estou encantada. E nada, que non me xubilo desto, O sea, que eu penso, se me invitades, se me permitides, Ainda me vou xubilar eu antes, xa vou decir. Seguir aquí con vos para poder seguir traballando por Verín, por o cine, pola cultura e, sobre todo, por a amistade, que é o máis importante para todos. Así que, graciñas, Carlos, ya hablaremos tú y yo de todo esto. Esto va a tener una repercusión que ni te lo imaginas. Pero bueno, moitas gracias a todos. Graciñas. Buy me love. Queda claro que non é boa idea, sí? Que non volvas a ir. Para qué? A culpa é vosa. Porque dalle por rir, dalle por facer o parvo e non, que necesidade? El intenta, el pon da súa parte, pero casi é peor. É mellor que non poña nada. Para qué? Comportarse como un ser humano normal, el ten o máis difícil que Manuel Fraga tentando quitarse unhas lentes de contacto. Non. Seguimos. Sí. A seguinte categoría é a de... Vou ler mellor o que di a web do festival sobre a estrea da curta Capuchóns, de Íñigo Rolán. Curta documental, por certo, sobre o entroido de Verín, que, como todo o mundo sabe, é o mellor entroido do mundo. Os cimentos, cuidado, non vayamos a merda. Ben, di a web. A curta aborda unha época na que as celebracións mantiñan un carácter enxebre, na que as carrozas non lucían só o domingo de entroido, e na que a fariña estaba presente todos os días. Cada un. Eu pensei que isto era máis das Rías Baixas, pero bueno, como... Bien. Seguro que a categoría a raya é... Por que exhibe traballos galegos e portugueses? Mentras o pensan,
Deixolles con... Home, mira, Gerardo, outra vez. Don Gerardo Seoane, home, está ben que os políticos traballen de cando en vez, Gerardiño. O premio de xurado a mellor cortometraxe na categoría Raya é Reality do director David Fidalgo, o Mil. Non pudo asistir, nin é meu primo, empecemos a desconfiar, pero enviounos un mensaxe. Hola. Que tal, Verín? Gustaríame moito haber estado ali, pero non podo, teño outros compromisos que xa tiña palabrados, entonces non podo acudir. Pero estou moi contento de recibir este premio. Creo que tivo que ser bastante difícil a deliberación, entonces moitas grazas ao xurado, xa que había bastante bo nivel. E nada, espero vervos o próximo ano por ali. Sabes o que o festival está medrando moito, entonces alegrome un montón. Así que nada, moitas grazas e vémonos para o ano. Vayamos co primeiro, o da categoría nova. Unha cousa que me gusta moito deste galardón é que o patrocina unha empresa local. A mí me suda el bigote, que necesidad. Agora sí. Boas noites, señoras e señores, aos señores non. Queremos darlles a benvida á gala de clausura desta cuarta edición do Festival Internacional de Curtas Vía 14 de Verín 2019. Ben, agora parece que sí. Unha vez limpo, ponse auga a ferver e cando xa este en ebulición, mergúllase ao polvo apenas 2 segundos e sácase da auga durante outros 5. Me cajo na cona que o botou. Ángel! Polvo! En Verín! Polvo! Estáslle explicando a xente como se fai o polvo? En serio? É que non hai luces, que non as ten, que as ten todas o outro. Cago na cola que me fai. Con todos vostedes, Diego Lourenzo, teniente alcalde de Verín para outorgar o premio da categoría Horizontes. Moi boa noite a todas e a todos. Un inmenso prazer e ledicia tamén volver a vernos aquí neste FIC de Verín, no que demostramos colectivamente unha vez máis que a cultura é necesaria, imprescindible e segura. Grazas por estar. Na categoría Horizontes, o xurado quere facer unha mención á curta Na Mila, do director Denis Fernández, e o premio do xurado a mellor curtametraxe da categoría Horizontes é Anisca, do director Vicent Toi Outuá, non sei. Non puido asistir, pero enviou unha mensaxe. Hello, Verín Short Film Festival. Thank you so much for this prize. It's a great honor to have received the prize in Spain.
It was a long dream of mine to make a film in Mauritius, a short film, and it was made possible by a lot of people who put a lot of effort making this happen. With the crew coming from Canada, the actors, Nishi Biari, Laurent Lucas, and Chris Mutier. I would like to thank everyone who helped make it possible, and the institutions and the producers. I would have loved to be there with you to celebrate, but fate has decided otherwise. So I hope maybe next year we'll see you. Next year we'll be together. So congratulations on the festival and thank you very much. Chega o momento da homenaxe. Que importante facer os homenaxes de vivos, verdad? Non, é que eu vexo por aí mogollón de homenaxes aos mortos, digo, a ver, sí, está ben, pero mellor de vivos, como as festas, mellor de vivos. Verdad, Sergio? Claro, que vai dicir el? Falar de Sergio é fácil. Falar de Sergio como actor, como presentador, como poderíamos estar aquí toda a noite. Falar da persoa tamén é fácil, porque Sergio é un tío fácil. Uf, que mal isto. Quero dicir que é un compañeiro, e que ser compañeiro ás veces non é tan doado. El sí, el rema sempre a favor, e iso agradécese un mundo. E podería ser un jalipollas, porque xa ten moito rodado no corpo, pero sigue sendo... Pero mira, me cortaban, me están cortando. Ya me callo. No, ya me callo. Que entre el vídeo. Vaca vai, vaca ven. Refrescos, viño, cerveza, olivas, patacas fritas. E ata me encargo dos polos da señora Carmen cando mo pide. Que tal Galicia? Caiga quien caiga, aprovecha el espectáculo de Ana Belén para conmemorarlo. Tío con más huevos de Orense. Tuve una tortillería 7 años. Sí, tiene 24 años menos que yo. 24 años menos que tú. Pues sí. Y con unos ojos, y un tipito y una sonrisa. Y no te disparo porque al final me iba a poner más a mí que a ti. Yo soy Sergio Pazos, el del Caiga. Mira, las gafas, las de verdad, las únicas. Sergio, me come solo el palillo, ¿vale? Vale. Y lo otro me lo como yo. Venga. Vete probando esto y yo voy probando esto. Está un poco seco esto, ¿eh? Tenemos ya un montón de pedidos y el producto aún no ha sido comercializado. Queremos llegar a toda la sociedad y sabemos cómo. Pero si nos ha salido Agustina de Aragón. No. La teniente Ripley. O quizás Xena, la princesa guerrera. Uy, qué tonto estoy, que creo que se me ha quedado el móvil grabando toda la conversación. Pero no se preocupe, que del número yo me encargo yo. Y ya saben, lo importante es compartirla. Buenos días. Mi corazón espera también hacia la luz y hacia la vida otro milagro de la primavera. Come on. Hold on, so long. Come on. Hold on. Damos a benvida a José Antonio Quintás, representante da empresa Rumbo. Boas noites a todos. Vou baixar isto todos o máis altos que a min. Levo-me contendo moito tempo, creo que 1 hora e pico, porque pensaba que iba a sair antes, e só se lle ocurre a organización por un bar con cañas a 2 euros aí fora. Teño unhas ganas de ir ao baño impresionantes.
Pero, bueno, quero contarvos unha cousa, unha casualidade da vida. Eu nací no 89, non? E daquelas, por Pratos Combinados, era unha serie moi coñecida en Galicia, non? Que non vía a televisión de Galicia entonces? Xa non digo agora, non, seguimos la vendo. Pero ese rapaz que decía alucinar mandarinas ou algo por estilo, pois quedouse, sobre todo na xente da miña idade, non? Era o máis cercano a nós. Esas patillas ou esas gafas negras que máis tarde aparecían Caiga quen caiga, pois deu esa casualidade de que presentando o noso documental, pois aí apareceu presentándoio Sergio. Dende entón, dende hai uns anos, pois mirade vos, alguén que representa para ti pois un actor, un presentador, unha boa persoa, un cómico, agora é un amigo. Se os estadounidenses en 1965 invadiron Vietnam e os rusos mandaron o primeiro cosmonauta ao espacio, en Galicia, con un par de huevos, como tiñan as súas tortillas en Ourense, parimos a Sergio Pazos. É un honor entregarche este premio, Sergio. Hostia, que puta marcha tiene este grupo. ¿Cómo vos chamades? Broken Pitch. ¿Cuál? Broken Pitch. Pexejo roto. Fish. Gallego pexejo roto. Ademais, hai un rapaz aquí que o seu pai é moi amigo meu, así que este. Hostia, tocai algo de marcha, hostia, porque é que parece que estamos aquí, verdad? Ahora venga. Hostia, que... Podo xa falar? Todo teu. Vamos tomar cervexa e deixámolo. Querlo levantar ou deixámolo a nosa... Isto que foi, cando me equivoquei, dixen que o entroido de Xinzo era bastante decente. Casi me matan, aquí vos non sabedes iso. Casi me matan. Dixen en directo, estaba con Tonino, eu son de Xinzo, dixen, home, o entroido de Verín está moi ben, pero eu son máis de Xinzo. Madre mía, estou vivo, non sei como. Gerardo, cajo na tos, costache subir aquí, Queres subir tamén a falar agora? Que algún me lle gusta os políticos falan así como despacio. Tú tens que facer un pouco máis de ejercicio como a min. Bueno, isto non sei se poñelos ou non poñelos. Sí, vou non poñer primeiro, porque creo que isto é primeiro un respeto á tradición, á cultura, ao folclore, ás nosos oríxenes, e vou non poñer. Cuidado que de repente empezo a correr polas butacas e empezo a violar homes e mulleres. E me está Gerardo diciendo, home, tampouco... Gerardo, me estás poniendo. Xa sinto a forza telúrica. Aguántame aí, guapo. Sinto a forza telúrica. Que bon rumbo está levando Verín. Piáchetelo, non? Ai, non, isto é... Señor don Sergio Pazos, filla 3, que teño 3 fillas. Ai, fila 3, butaca 14. Non teño aquí unha pequena nota, por si acaso. Bueno, ben, grazas. Pasei no ben, estou non pasando ben, e vou non seguir pasando ben. Onte teño que reconocer que a organización estuvo un poquinho floxa, tuve que quedar con Emilia, menos mal que estaba Emilia para levarme o revólver. Estamos cansados. Estamos cansados. No, mañana, si acaso el sábado, ¿vale? El sábado. Emilia mirou para min e dixo, Sergio, queres tomar unha? Pagas tú, dixe, pago eu. E fomos ao revólver. E ata aí podemos contar, verdad, Emilia? Pues bueno, estou encantado de estar neste festival. Vou non dicir en inglés, para que se vexa que temos control. Amazing Festival
this beautiful village to see in. Ver in. To see in. ¿Lo habéis pillado? Es jodido, ¿eh? Tú vales, chaval. Bueno, ao final, como é? Quintas ou quintas? É quintas. Ai, bueno, Nora, que bonito, la Lunares. Ai, la Lunares, onde está a Lunares? Estará tomando algo xa, claro, que o que temos que facer é tomar algo xa. La Lunares, que bonito. Eso sí, estou un pouco enfadado da organización, porque, ademais, coincidiu o ano que estive eu no Festival de Ourense, que estaba en Manol Arias, o portugués este tan guapo que nos follamos, como era? Ai, perdón. El Almeida, el Joaquín do Almeida. Que guapo é ese home, por Dios. Estaba eu tamén. E falta unha foto ti e máis eu, así que temos que facela. Bueno, estou encantado de recibir un premio, xusto o mesmo día que Penélope Cruz recibe tamén un premio. Ves, as redes sociais o que ten... E entón, bueno, pois nada, vou intentar ser rápido. Teño unha pequena lista para non deixarme a ninguén. A ver se podo falar, a ver. Quero lle dedicar este premio a Cona. A todos vos, seguide así, a cultura é fundamental, e sí que, mira, nunca suelo tirar de cousas familiares, porque son bastante pasotas, son moi roxos, son anarquistas, son desordenados, son inconstantes, son golfo. Ti sabes a min, cabrón. Pero vou dedicar ao meu pai, que é o que queda, 88 anos traballando, aí un abogado, sigue en activo, e sempre me decía, papá, que quero ser artista. Bueno, pero estudia na profesión. Me di, bueno, vale. E fixen magisterio. Pasa que cando me deron o diploma me dixeron, mira, temos un amigo que é director de teatro, vamos te dar un posto nunha compañía de teatro, porque é mellor que non sesas mestre, vale? Non queremos que lle des clase aos nosos fillos. E cheguei un día todo orgulloso e dixe, papá, aquí tienes el diploma, como se di cando che dan o diploma, non? Aquí tes o diploma, toma, son mestre. Ahora vou facer o que me pete. E aquí sigo. E non o fixe mal, creo, non? Moitas grazas, geniales.
Isto tamén é cultura. Broken pitch. Hola, que fas? No, que quería pedir disculpas a esta xente. Bueno, quere pedir disculpas. Sí? Sinto moito, equivoqueime, non volver a ocurrir. Moi ben. Ala, marcha, que tes que marchar. Que pasa? A ver, eu entendo que, lógica... A ver, esta é a miña personaxe. O sea, decir, eu non son tan inútil nada por estilo. Eu estou encantado, agora en serio, estar 5 anos traballando aquí na organización do Figuerín, aínda que non teña meu puñetero nome na etiqueta, e gustaríame facer unha cousa. Porque sempre, todas as galas sempre estou para facer o mesmo, que é o tema de facer un selfie co público. Entón, se non lles importa, gustaríame facerme un selfie con todos vostedes. Sí, vale, correcto. Vamos a... Aguántame aquí un momentiño porque podes baixar un poquinho as luces. Dame luz. Medo me dá. É para hoxe, non? Sí. O que pasa é que non atopaba isto. Que hai pouca luz. Dalle un poquinho máis de luz, así para que se vexa mellor. Veña, entón, a ver, collemos así. Ti abre ben os ollos. A ver, apunta co móvil, muller. Entón, vamos alá. 1, 2, 3. Hostia puta. De que paseime un pouco co flash. Ángel. Onde está o público? Que non vexo nada. Aí ve. Encendiches as luces de Vigo, que fixeches? Ai, que do fariña vai ser verdade que vexo todo branco. Arancha? Que? Arancha? Sí? Onde estás? Eu que sei. Non sei. Mira. Que? Que facemos? Non sei. Mira, que meta no vídeo presentación de outra mirada, xa está. Non, mirada, outra mirada necesito eu. Dalle. Metede o vídeo, porfa, please. Outra mirada. Outra mirada. Outra mirada. Pues nada, pues agora habrá que leer ao público o que é o tema da... Eu non vexo unha merda, Ángel. Eu tampouco. A ver se te pasa alguén por aí que non poda ler isto. Lara, por favor. Aquí. Que queres? Que leas. Non me soltes. Estoy aquí. Isto vai aparte, non? Factura pasou da... Sí, Ángel. Voume matar, verás. Vou aparecer na esquela de Diario de Támegas, a verás ti. Vale, pusimos aló. Demos a benvida a Emilio González Afonso, aquí que pon, subdelegado do Goberno en Ourense. Aplauso. Hola, boas noites a todas e a todas. Gracias por haber pensado en min a organización para facer entrega deste premio no día de hoxe. E sí, é certo que Verín está no mapa, cada día está máis neste mapa nacional e internacional da cultura. Gracias aos que levan adiante este evento con resiliencia e co esforzo de todos, coa dirección, Carlos, o propio Concello e ánimo e para adiante. E agora o premio do xurado a mellor cortametraxe da categoría Outra Mirada é a propósito de Lanzarote en general, do director Vicén Tricón. Non pudo asistir, pero enviaron unha mensaxe.
Hola, ¿qué tal? Estoy con Jackie. Está aquí, es aquí. Y estoy muy feliz de El Preso. Aquí es Jackie. Soy Michel Houellebecq. Y muchas gracias por el precio y para la selección en el Festival de Verín. I am really sorry not to be there with you, but I think of you a lot. Thank you to the jury and the selection team. And maybe... no, well, thank you very much. Hasta luego. Señoras e señores, con todos vostedes, Carlos Montero, director do FIC Verín Pía 14. É un bo vídeo para introducirme. Bueno, moi boas noites a todos e todas, e todes. Gracias por asistir a esta gala de clausura. Samuel Spade, Humphrey Bogart, na escena final da película O Falcón Maltés, sinala ser preguntado de que materia estaba feito o Falcón. Do material do que están feitos os soños. Pois ben, en Verín, os soños do equipo organizador do FIC están feitos de material cinematográfico. Comezamos esta aventura hai 6 anos dun xeito comedido, e pouco a pouco fomos capaces de acadar feitos salientables. O noso festival internacionalizouse coa presenza de cintas de diferentes partes do globo e tamén conseguimos involucrar o público de Verín e comarca deseñando, ano tras ano, unha completa xenda de actividades paralelas para todos os públicos, incluídos os cativos e cativas. Isto foi posible polo gran traballo realizado polo equipo de profesionais do FIC e tamén por todos os nosos patrocinadores, o Concello de Verín, principal motor do festival, Deputación Provincial de Ourense, Xunta de Galicia a través da GADIC, Dental Nova, Eurocidade Chaves Verín e o resto dos nosos colaboradores. Moitas gracias a todos e todas. A título persoal, quero facer tamén unha mención de honor extraoficial para a miña muller Amalia e para a miña filla Paloma, xa que realmente hai que ter infinita paciencia para aguantar todos os meus días de neuras e tamén de ausencias derivados da produción deste festival. Moitas gracias. Queremos levar a máxia do cinema a todos e quixemos este ano manter a esencia do noso certame, sabedores de que en tempos de pandemia é máis importante manterse que medrar. Aínda así, foi un ano no que acadamos novos logros. Todas as curtas estiveron, por vez primeira, disponibles online a través da plataforma FESHOME. Ademais da selección oficial de 26 curtas, puxemos en marcha, en forma de actividades paralelas, todo un despregue de talento interno, e poidemos presentar en Verín produtos en clave local e ourensá, como o documental Capuchóns, de Íñigo Rolán, ou a webserie En tempos do FIDER. Tamén desfrutamos co homenaxe a Sergio Pazos e tivemos ocasión de pôr en valor a relación entre a música do cinema coa musicalización en directo a cargo do trío Kasperberg do film O maquinista de Aseral. Fomos capaces de atraer a Auditorio de Verín numeroso público, o que demostra que o cambio de datas que o ano pasado acontecemos foi un acerto. O noso certame está consolidado e encardinado plenamente na xenda cultural da nosa vila. O festival é coñecido e son moitos os verinenses que nos preguntan pola rúa aos membros do equipo para coñecer as nosas próximas novidades. Se o construes, virá. É unha cita de cine pronunciada por Ray Liotta en Fields of Dream. Pois ben, en Verín construímos o FIC ano tras ano, estamos orgullosos de recoller os froitos do sementado. Longa vida ao FIC. Bueno, e agora temos outra sorpresa, máis en forma de homenaxe. Certamente, no camiñar da vida vas atopando persoas que deixan pegada polo seu carácter, polo seu traballo e tamén por todo o amor que imprimen en cada unha das cousas que fan.
persoa da que vos estaba falando e que acabades de ver tamén nas imaxes é Emilia Somoza, compañeira, amiga e peza fundamental. Emilia é a Concelleira de Cultura, Educación e Festexos e tamén a coordinadora xeral deste festival. Emilia, moitísimas grazas polo teu traballo teimudo e animoso ao longo destes anos. Un traballo que sempre estivo guiado, que sempre estivo motivado polo amor á xente e polo amor á cultura. Un amor e un traballo que fixeron que ocupasen o sitio que merecían. Moitísimas grazas de corazón. Moitas gracias, Emilia. A verdad, sí que me colle totalmente de sorpresa. Isto tampouco non é merecido. Eu sempre digo que a que está ganando son eu. O sea, estou tendo unha oportunidade moi grande na vida, agora xubilada, que estar ao lado da cultura, cando tamén estuve do outro lado e vin como non se abrían as portas, e agora é moi grande ter as chaves nas maus. Moitísimas gracias a todos, e nada, que estou con vos con todo o corazón. Moitísimas gracias. Pois ben, chegamos ao último, pero non menos importante, premio da noite. O do público. Que importante, verdad, o público. Que, ademais, as películas pois se fan para emocionar, para compartir, para transmitir. Bueno, algúns as fan polas subvencións, pero, bueno, normalmente é así, non? Sí, o público é o motor que motiva a arte. Estáme costando un mundo, non vexo un carallo, entón vou pasar vídeo, por favor, que non vexo nada. Bueno, eu creo que os festivales hai que facelos porque eso mellora moito o nivel cultural das poblacións e a xente, pois, nestas zonas rurais onde se pasa a mitad do tempo sin facer nada, pois está moi ben que se fagan os festivales, sobre todo cando efectivamente resalten o que é a idiosincrasia dun pobo e a súa cultura e o seu patrimonio arquitectónico e o seu patrimonio cultural, o seu patrimonio
gastronómico, é dicir, que eu penso que os festivales é unha cousa que teñen que facerse necesariamente. Vostede foi ver algunha película ao festival? Non. Bueno, o Festival de Curtos trae a Verín cousas interesantes. A min, particularmente, no meu negocio de librería, notamos que esa xentiña que viña a Verín, pois, entraba e compraba libros e preocupábanse por o que tiñamos nos aquí. Cal foi o libro que máis vendeu? Teo va a la playa. Que tal o festi? O festi, moi ben, pasámoslo de maravilla, home. Isto está genial. O que pasa é que desde que das películas de vaqueros non matan ao malo, xa non é tan bonito. Eu botaba en falta que mataran sempre ao malo, ao final na última escena, por lo menos. Que che pareceu a organización do festival, que che pareceu? Debo moita impresión. ¿Te gusta mucho el cine? Pues sí, me encanta el cine, por eso he venido estos días aquí a pasar un tiempo con todos vosotros y bueno, me dedico al diseño de interiores de actores, entonces de alguna manera estoy relacionada con eso, con el mundo del cine. Diseño de interiores, entonces, ¿qué te parece el auditorio? Pues mira, la verdad es que tengo que ir. Gracias. E a vostede gusta o cine? Sí, a min gustame moito o cine. Cal é a súa película favorita? Xarnado, a segunda, porque a primeira non mola nada. Vamos a Tamonruría, que a veces si rompo dos de vosotros. Que no... ¿Cómo? Bueno, Simón, ¿qué tal el festival? Pues muy bien, la acogida muy cálida, estoy muy feliz de toda la experiencia que hay en Verín, pero bueno, prefiero hacerme el sueco, la verdad. ¿A vostede gusta o novo cinema galego? Sí. Quen é o que máis lle gusta? Oliver Laxe. Oliver Laxe. E por qué? Porque é moi bonito. Que tal lle pareceu a programación do festival? Pois a programación do festival, pois, a min gustame moito o cine, pero botei moito en falta a película de Yorgos Lanthimos, porque eu son moito de Yorgos Lanthimos. Olam la tamonik sadei kapsali, yenis los tumbachugim. Como? Hai un festival de Verín? De que? E isto cando sae? O público é o que manda. Para presentar o premio do público, demos a benvida a Javier Yáñez, representante de Tamizados Javigal. Porque no salía el colega. Boas noites. É unha alegría para min poder entregar este premio, non sin antes agradecer a organización o permitirme colaborar con esta edición. Sin máis, o premio do público a mellor curtametraxe é The Letter Room, da directora Elvira Lind. Pois xa estaría, non? Aquí acaba todo. Bueno, a ver, todo non. A vida continúa. A de algúns máis que outros, pero continúa. Eu mataba algún tamén, vos lo digo, pero para que? Pídolles disculpas, porque ao final cagámola como sempre, pero vindo que en ben, pois era o que xa esperábamos que pasara, non pasa nada. Bueno, rimos, verdad? Un pouco, que é importante a risa. Pois sí. Levamos máis dun ano de preocupacións, desgustos, e a risa, pois mira, é un remedio como fantástico, chico. Sí. Ai, a cultura, verdad? Grazas, Broken Pitch, porque además de ser fantásticas, fantásticos, fantástiques, sodes calidade. Son de Vigo.
Isto é así, a elegancia é o que ten. Sí. Agradecementos, importantísimo, ao Concello de Verín, á Deputación de Ourense, á Xunta de Galicia e ao resto de patrocinadores o seu apoio. Que se o ano que ven aumentan un 300%, pois mira, tampouco pasa nada, benvido será. E, por suposto, grazas sempre á organización polo seu traballo, a súa dedicación e a súa alegría de vivir e por tomarnos da man e levarnos xuntos por este maravilloso camiño que é Vía 14. Grazas, Verín, somos cultura, son, aínda que ás veces non o pareza, seguide aí apoiando sempre a cultura. Grazas, Verín, ata sempre. Esas palmas arriba que se vexan. Vamos. No, bien, bien, correcto. ¿Sí o qué? Salimos.
Y ahora que cuando... Ahora ya paramos, ya está. Ya os podéis ir. Fuera. Ya. Non tedes casa ou que? Hai que ir Veña para casa. Hai que ir a beber, joder. Alcalde. Dalle. Un placer, sempre. Gerardo. Quiero una foto contigo, pero de bonitos. Que nos haga alguien, a ver. Vale.